Ben, cando constituímos o ACTR Río Miño, o Agrupamento Europeo de Cooperación Territorial Río Miño, fixémolo entre a Deputación de Pontevedra e a Comunidade Intermunicipal Alto Miño co obxectivo de que tivésemos un instrumento para poder facer cooperación transfronteiriza nesta rexión do Río Miño. É un día importante porque vimos a constituir, a instalar o que é un órgano dentro de asesoramento ao ECT Río Miño, o Consello Consultivo. Por que quixemos que existise este órgano? Quixemos desde o primeiro momento porque entendemos que un dos problemas que tivo históricamente o Río Miño, tanto de un lado como de outro, é que polo facto de ser fronteira, no Río Miño mandaba moita xente, pero non mandaba ninguén, no fondo. Por iso, para nós é un día importante, porque hoxe se instala, vamos tamén a presentar no Consello Consultivo a estrategia Río Miño Transfronteriza 2030, unha estrategia que está sendo elaborada coa participación de 6 universidades, 3 galegas e 3 do norte de Portugal, e que pretende ser unha folla de ruta daqui ao ano 2030 que se quere facer neste territorio do Río Miño transfronterizo. Concretos, agora que estamos na parte máis de accións e de obxectivos específicos e accións. E hai proxectos que están na estrategia, que son proxectos, por citar algún concreto, sei que os xornalistas gostade das cousas concretas e non das cousas tan estratégicas, pero a veces hai que pensar que todas as cousas concretas teñen que ir nun marco estratégico e xeral, porque senón non estamos facendo ben as cousas. A Europa criou este mecanismo de financiamento de projetos transfronteiriços consciente de que 1/3 da população da Europa está em regiões de fronteira e que as regiões de fronteira são oportunidades, por isso mesmo. E as oportunidades surgem, em primeiro lugar, porque o desenvolvimento faz-se com as pessoas e com os recursos endógenos de cada um dos territórios para as pessoas.